Dos bichos dentro, creo. É que así non... E encima fixo... Ah, é que lle fixo un buraco grande. Fixo un buraco moi grande e así escapalle. Vas coller o meu aí no coche. Bueno, se collas dúas? Ui, casi. Sí. Non creo que te dé tempo a enfocar. Volver a 2, 3 días, 3 días. Bueno. Desperta. Sigo pensando que si, a ver se se dá a volta, arria primeiro por dentro e logo tipo. Eu teño un guante no coche, vou ir a polo guante. Baixo da tela ou que? Porque aquí hai tela doble e sempre buscar. Espera, vou a buscar a... Espera, vou a buscar o guante. Vamos, que encima elas andan viendo para arriba. A ver. Mete a cosa dentro. Aí tes. Aí tes. Espera, aí vamos. Hai que darlle un pouco de Aí aire, xa non escapa. un pouco de aire para que me entre ben aquí. O problema é que agora se meteu entre as... Espérate que non sei se como eu teña pillada. Non sei como teña pillada, pero non a tiña... Antes guante tú. Mete un trago, non deixa que vengan para arriba. A ver si van a ver máis polo zumbido deste. Estamos sensibles. O Tipes es bueno, vamos, a ver si pode facerlle 2 rayas. Tipes de puta madre, macho. Joder, sempre vimos igual estas movidas. E logo pouso aquí a bicha. Como funga la virgen. Pues aquí non creo que haya E esta quería facer unha especie de raya. Eso non é grave, sei que va a ser para marcar unha mierda. Unha abeja. Eu creo que ya estamos antes un cordel alrededor Do pescozo. sí. Para subir, baixar é para subir, o sea que a Ricardo que rápido eres. Esa leva 2 marcas? Sí. Esta está con 2 marcas. Solte. Ahora. A mosca, pero trincou a mosca. Non perdeu o tempo. Ten unha mosca, hostia. Pode na cabeza. Cando a collamos coa pinza, vai ter a mosca. Máis para atrás, chachi.
temos claro que non subiu ninguna das que marcamos. Ah, ainda non estamos con unha marcada. Ainda non recapturamos, digo. Ai, home. Se que meteras a man sin medo, colleras como hai que Somos coller. acojonados. Non sei, non. Que collo con man. No, pero non vale nada. E esas piezas que son xa para insectos ou que? Claro. Se te tens que coller todo o pulso. O acaba machacado ou acaba escapando. Tamén. Este ben planeando aí. Motor, no, abdomen, aí no, bueno, ahora xa está. No, este vamos a facer aquí un... Hai unha flecha.